Bo día, xente, acabo de ver pasar ahora unhas cabuxas e meterse nun invernadoiro. Vai quedar bom, xa veredes. Fixadevos no, si pasa ou non pasa. Bueno, 4 ingredientes, algún máis. 4 é o número así, non por decir algo, pero sinxelo tamén. Falta o principal, o que nos consigo Rafa Peñade. Aquí temos unha cebola vermella picada. Vermella ou branca, vale exactamente igual. Eu como as teño vermellas agora, pois aproveito delas. Teño un pemento vermello, un dente de allo, unha cenoria, 3 patacas, pemento metade doce, metade picante. Eso, cousa vosa, como que irades. Comiño en pó e un pouquiño aquí de tomate concentrado. Mais o viño, sal e pementa e un caldiño que estou facendo aí co bicho que vos vou a presentar, porque é deses animais que nos sentimos orgullosos, onde decimos, oi, onde hai un bo galo, olvidádevos. E para iso, pa bon galo, temos a Rafa. Rafa, onde andas, home? Churras, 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 que jallo, que jalo vai ser? Vai ser o jalo de Vila de Cruces. Vale, che, Xoanqui? Vale, perfecto. Perfecto, pois entón estamos no sitio adecuado. Vouche presentar o artífice desta maravilla, chámase Evaristo. Vide comigo. Pois preséntote, Xoanqui, preséntovos a todos a Evaristo, presidente da Asociación de Galos de Curral. Sí, presidente da cooperativa, non mo digas Crugalo, porque estamos en Vila de Cruces, de aí ven, non? De aí ven o Crugalo, claro. Crugalo, é que teño unha visión... Como estás? Bien, bien. Vexo esta maravilla, vexo este entorno e vexo que os animais están moi ben cuidados. Ben ves, é que o entorno é verdade que teñen o que queren. Aquí están todo o día, desde a Están mañá. todo o día. Están cercados, iso sí. Cercados, sí, porque aquí, claro, como en todos os sitios, pues temos problemas ca ave, problemas co zorro. Co rapós, as alimañas, claro, atacan un pouquiño, pero bueno. Mira que estamos aprendendo algo nestas reportaxes do recadeiro. Eu son o reporteiro recadeiro e a min o noso chef, Xoanqui, mándame a polo mellor produto. Hoxe vai cociñar galo de curral. Que teñen estes galos que os fan tan bons? Pois mira, o noso galo, o fundamental de todo é o que está criado en liberdade. Claro, desde a mañá, desde as 6:30 da mañá, claro, hasta as 10 da noite están seguido fora. Alimentación é importante, entón. Sí. Comen berzas. A alimentación é fundamental porque, claro, ao estar fora, a alimentación ser basada en cereal e máis en verdura, Claro. pues sempre ten bueno, pues claro, outra... Isto basicamente o que comen. Sí. Isto que? Que cereal é este? Pois mira, aí temos trigo, temos maíz e temos centeo e avea. Caramba. Todo mezclado. Parece... E preparamos a comida, claro, naturalmente. Entón, O noso moinho collemos e moemos e... Moedes vos e todo vos, cultivades, cultivamos todo e feito na claro. casa. Canto máis, a verdade é que isto é tradicional. Canto tempo levas ti facendo isto? Nós levamos 25 anos. 25 anos? Sí. Entón ti poucos máis tes. Bueno, algún máis si... Mais iba, como di un amigo meu, 25 máis iba. Máis co IVA. E se algún telespectador, se algunha persoa que nos ve, así como a nós, queremos un galo destes, como facemos para conseguilo? Nada, pois nos chamades directamente a nós, que puñemos o noso teléfono en contacto e directamente lo mandamos a casa dun día para outro. Cooperativa Crugal. Cooperativa Crugal. Cooperativa Crugal. Aquí Evaristo que vos atenderá encantados. Nós podemos facernos cun polo para levarlle a Xoanqui para que faga unha receita como Por Deus manda. supuesto que sí, para iso están. Pois xa cho mandamos, creo que está preparado, un destes non, porque ainda lle quedan 3 meses, pero Xoanqui, dá boa conta del e fai unha receita como ti sabes. Sí, ti non terás por aí un pouquiño de guiso ou algo para probar, non? E miramos despois, que me parece que na casa igual Sí, ainda hai algo. algo haberá. Vémonos entón, boa receita, Xoanqui. Vaya palomo, temos o galo e o palomo polo guiso aí. Que veña pa aquí, xa verás, aquí o temos. Xa partidiño, mira as súas patas, isto non o vou a tirar. E co pescozo estou facendo o caldo, mirade. Con isto vamos a coller 4 cousiñas e vamos a comezar a estofar. Primeiro aquí e despois con esa tarteira imos pro forno. Mirade o chollo. Fondo de aceite de oliva, imos marcar ben o galo.
Aí, chega. Despois, se precisamos, retiramos un pouco, pero ahora fainos falta esta cantidade de aceite, vale? E vou a coller. Imos a facer o muslo, o zanco, imos facer os muslos e os zancos. Que máis ou menos, e despois as peitugas quedan para outra receitiña, que son unha maravilla. E as hariñas tamén. Imos traballar con estas 4 cousiñas. Aí, perfecto. Moi ben. Vou lavar as más, un segundiño. Sabedes o que pasa co polo, non? Non pasamos, nin o lavamos, nin con polo, nin con galo, nin con ave. E atentos moito ao contacto. Si esa, non podemos andar con ela deixando en pratos e despois nese prato poñer outro alimento e comer un cru. Con moito cuidado. As más sempre, sempre limpas e se lavan as veces que fagan falta cando manipulemos con estes alimentos. Vale, compañeiros e compañeiras. Ben. Agora sí que podo coller a sal. Aí va. Un pouco de sal. Despois seguimos, De todas formas. Aí está. Aí está. Aí está. Ben. Prendemos. Vou lavar outra vez as mans. Prendemos o lume. Imos intentar torrar esa pele, que quede un pouquiño torradiña. Xa desgrasei bastante. Desgrasei, quero dicir que quiteille bastante grasa do polo, ten moita. Pero non lle quitamos toda. Aquí temos que aproveitar este saborazo. Como vedes, a carne é totalmente diferente. Leva un pouco máis de cocción, é máis preta, é máis musculoso. Aí está onde está a diferencia. Casi parece carne de tenreira que de galo. Aí vamos. 9. Importante. Aí está. Moi ben. Adiante con el. Ora, enseguida se saca a música. Isto xa coñezo moito esta cociña. Vedes? Xa comeza a cantar. Baixamos, agora subimos. Cando prenda ben aí o aceite e este todo ben postiño, baixamos, Ben, correcto. Isto, imos deixarlo por aquí atrás. Verduriñas. Imos acercar isto por aquí. As especias e o viño. Viño tinto tamén podemos levar con un mencía, pero a min, cando hai aves, cando son así carnes brancas, prefiro branco, que se vexa, non quero apagar. Isto guardamos, e isto tamén vamos a guardar así unha tiriña para un pratado que queda moi, moi chulo. E isto, collemos un pratiño para picar e botar o lixo enriba dese pratiño, sí? Nunca enriba da táboa. As verduriñas sempre xa limpas. Eu o que fago co pirixel e demais. Nada máis vir da tenda cando do mercado, da praza. Ahora podemos baixar un pouco. A ver como vai. Aí está, ben. Eso é. Eso é. E logo darlle outra voltiña máis, Número 6. Bueno, comento, as ervas, sobre todo o pirixel, o coandro, cando veñen frescas as folliñas, non? Sí. Lavamos cando precisamos, xusto no momento antes, e humedecemos esas follas despois. Se queremos cortar moi picadiñas, váisenos a apelmazar. Entón, é ideal chegar da tenda e pegarlles unha boa lavada e despois secalos ben. E así xa o temos lavado e despois quieto bacallao. E despois témolo xa listo para cociñar.
Se non, pois vos pasaría algunha vez de colledes o pirixel, lavades, como quedan dúas gotiñas de humedade, vades a picalo e non se dá separado, sabedes? Por aí vai o asunto. Bueno, isto, inda que non cortemos en brunoise, non pasa nada, porque despois imos a facer a salsa polo pasador de purés. Bueno, aquí tamén hai unha puntualización que hai que dicilo, é moi importante. Por que o pasador de purés e non o brazo batedor? Cal é a diferencia de usar un e usar outro? O brazo do batedor é demasiado agresivo. Aí xa falamos de química, non? Porque hai demasiado oxígeno, a estrutura molecular do alimento altérase, entón cambia o corte. De feito, a proba está en que vosotros, cando facedes unha salsa de tomate, colledes tomate frito, non? A mellor rematades de facer a salsa e temos un cor vermello espectacular, chulísimo, moi apetecible, que atrae moito. Metemos o vaso batedor e volvese laranxa, apágase esa cor. Bueno, pois eso é debido a iso, non? Demasiado oxígeno, demasiadas revolucións, pois falade con un químico. Cal é a alternativa? Algo que acompañe, bueno, isto de toda a vida. Ademais, mercades un é para toda a vida, Isto é aceiro inoxidable, desmóntase, podes meter na baixelas. Forma parte da miña vida. Eu hasta tuve un eléctrico. Pero as cousas eléctricas son como as ventanillas eléctricas do coche. Eu teño o meu, que ten 20 e pico de anos, e sigo dando a manivela, Un clásico. Moi ben. Mira como puxemos isto, saltou ese polo que non quere estar na cociña. Pois vas quedar. Daqui non sales, daqui eu sei que para que estómagos vas a ir. Sei no ben. Moi ben, gústame. Vou subir e marcar un pouquiño máis. 8. Así a pel por aquí. Vedes? Pintaza xa, Que rico. Ben. Aí, buscamos o torrado. Subimos máis. Vais a pajar, pero teño que limpar. Non o soporto ver así a... Iso é. 9. Ben. O aceite temos de cuidado, tamén, de non queimalo. Si que hai que marcar, hai que darlle potencia e tal, pero hai que xogar moito cos números, Vale. Retiramos. Veña. Epa, quieto. Aí vai. Ben. Un pouquiño máis por aquí, falta un pouquiño. Quero darlle máis crocante por aí. Adiante. Seguimos. Cebola. Para dentro. Fora. Pemento. Para dentro. Aí vai. Isto deixamos aquí aparte. Retiramos este polillo. Vale. Cambio conto, Nótase que hubo un polo, un galo neste caso, neste aceite, nótase. Polo arume. Culler de pau. Aí o temos. E rustrimos ben. Moi ben. Pois aquí imos a deixar un momentiño, vale? Isto o reservamos. Para aquí. Pataca. Ven para acá.
e o allo e máis a cenoria. Tamén, non fai falta tampouco cortalo moito porque despois vai por o posador de puré e vai a botar forno. Isto no forno vai se desfacer todo, vai conformar unha salsa que vai estar riquísima. O único que vamos engadirlle a esa salsiña para darlle un toque vai ser o comiño, que é espectacular neste prato, e o pemento doce e máis picante. Vale? Ben. Temos as patacas. Vou facer as tres, que son os pataqueiros en Galiza, Os ollos, fora. Fora e fora. Aí vai. As pataquiñas así, torneadiñas, como lle fan, como se din aquí en Galicia, temos moito xeito así en todas lados, pero aquí temos que presumir do noso. E será por tornear patacas, Bueno, eu fixen a mili. Aí tamén aprende, se ven a tornealas. Ademais, como non en casa non pasa nada. Como moito dixo, pero que son gratis as patacas, non hai que ir a mercalas ou a leira. A mili non, man. A mili te pasas un pouquinho e dices, vale, fin de semana, fora. Veña, aí te quedas, pringao. Xa está. Dou fe. Bueno, eu tornaba ben, non estuve moito en cociña. Ui, non vos conto da mili, se non vais dicir, xa empezaste con historias, batallas da mili. Pero sí, fun dos últimos 9 meses. Aí estuve, en CAI. En Camposoto. Ao final, tes 20 anos, pásalo ben. Sempre pasas ben. En calquer lado. Unha experiencia máis. Algún cuidado, moito non aprendes, por non decir nada. Pero... Ben... Cortamos ao aire, como as aboas, como as nosas nais, Que táboa ni nada. Aí, vedes, así, cortar ao aire como se facía sempre. En anaquiños, o allo igual. É unha táboa para cortar a cebola e a pataca. Eso. O caldo teño o quintiño, o allo... Estamos o cu, aí vai, é igual, para dentro. Moi ben. Visto? Perfecto. Agora, imos deixar isto, collemos unha tixola. Esta chega. Eso, para aquí. Ben. Chisco de aceite de oliva e aquí imos a marcar esas verduriñas, esos dous e as patacas. Imos marcar isto, así. Aquí imos poñelo ao final. Vai quedar... me parece que bonito quedou aí o pemento, vedes? Que curioso. Ben. Cortolle esta puntiña, sabedes pa qué? Para que asente despois. Home, de idea, estás trajando, tampouco é moito estrajar, Vale. Vamos a mirar como vai esa verduriña. E chamademe pesado, pero insisto. Vou coller outro garfo e outra cuchara, e outra culler. Esas as do polo os deixo aí, porque ainda, por aquí ainda está sangrando. Isto non está feito, ainda está cru. Ben. A ver, aí está. Vale, imos marcar aquí un pouquiño máis. E de paso que marca iso, imos engadir xa as patacas e vanse facendo. Aí. Podemos meter as patacas directamente no forno, tamén vanse facer, pero sí que teñen outro xeito, así abrandan un pouquiño máis xa. E así, ao estar gordiñas, aguantan perfectamente a cocción. Podemos facer en patacas panadeira, que chamamos patacas panadeira ao corte, non? Que é un corte un poquinho máis fino e demais. Pero desfaríase, que tamén é agradable moitas veces. E todo en brunoise e mola que se desfagan. Moi ben, pois mirade, isto témolo xa.
Repito, os arumes é o que nos di que o temos. Xa comeza a sacar eses azúcares, as verduriñas, e cambia. O cheiro da cociña cambia radicalmente. Por aquí. Ben, embarcamos co polo. Co galo. Que polo? Galo. Polo podemos telo todos os días. Un galo como este... os domingos, aí, asentamos, mirade que camiña, como me mola. Adentro, fora. Fora. Ben, seguimos, compañeros e compañeiras. Faltame o trapo daqui, Ai, algo me esquecía, boto a man aquí onde estás. Adiante. Especiamos o viño. Ben. O pemento. Meta doce, meta picante. Cada un o que queira, Todo doce, porque hai nenos, pero tamén un pouquiño de picante aí, pois, ollo, non lleve mal. Unha culleriña de comiño. Unha culleriña. E non botamos nada máis. Eu non quero botar nada máis. Estes pratos son para aproveitar ese sabor do galo. Tómate concentrado así, ves? Fora. Sin máis. Ben. E agora traballamos. Véseme na cara, ¿no? O que está pasando aquí, ¿no? Que... ¡Ay, qué rico! ¡De poliño! Non metas aí o metal, Xoanqui. Mete pau, que senón se fastidia a tarteira. Eso é. E agora mollamos todo con un pouquiño dun bo ribeiro. Nada deses. Colle, se ahora mesmo hai viños moi bons, e non chegan a 10 euros, e olle... Que non... É importante, nada de meter calquera cousa. Porque, desde logo, pagar por un galo destes que é impresionante, botarlle un viño de... Non. Aquí un ribeiro, un godello, un albariño. Dame igual o que queirades. Deses tres, o que queirades. Pero, por favor, que sexa de calidade, de verdade. Imos aló. Vale, quieto. Moi ben. Me acompañades ao forno, por favor. Un segundo que falta aquí un pouquiño. Falta algo aquí. Falta aquí algo. Un escoador. Aí vai o caldiño, mirade. Aquí vai reducir moito a salsa, Por lo tanto, por eso fixemos este caldo. Aproveitei para facer, en realidad fai nos falta nada, medio vaso, un pouquinho máis, non? Pero cando tes así, buscas a proporción. Que queres facer un caldo co pescozo deste galo, non podemos facer 3 litros, pero sí podemos facer 1 litro, dá sabor para 1 litro. Non nos fai falta 1 litro, estou de acordo. A botelliña esa de reciclaxe, o congelador, pero eu non desprecio este pescozo nin de coña, vamos. E aí chega. Vale. Imos ao forno, compañeiros, que, por certo, o teño xa quentiño, no? Antes de ir ao forno vou quitar isto. Corazón, ven pa cá, así. Eso é. Oye, pois parece unha huella, que bonito. Que chulo. A veces os pementos, como nos sorprenden. Os pementos, calquera verdura. E despois sigo con esta pataquiña. Aquí o teño os 6, vale? Vai facéndose así, pouquinho a pouco. O que vos explicaba antes do corte, aquí non lle fixen corte, non ves? Como non asenta nada ben esta pataca. En cambio, se lle faz así un corte, xa temos o asento. E non anda bailando tanto. Por eso do cortiño que se fai aí na puntiña.
Esta igual, vedes? Non o fixen nesta pataca de ser a mesma e anda por aí a bailar. Imos! Esperade un segundo, porque aí vaime facer falta outra man. Entón vou facer isto. Para non fastidiar o mesado, porque senón ven mamá e di... Fastidiachesme o mesado! Imos aló! Son carallo destas tarteiras. Quitámoslle as orelliñas e para o forno, non hai plásticos nin hai historias. Imos alá. O teño a 200, vou baixar a 180. Vale, depende do forno. 180, 170, 150, 200, o que queirades. Cal é a historia? O que tedes que controlar é mirar que falla un chup-chup, que falla ese fervor nese líquido, pero moi suave, que non bote aí. Pensade, é un galo que non é un destos que mercamos aí a por maior. Aquí hai carne da boa, aquí ten que chegar o calor ao centro, ao oso, e a partir de aí ten que empezar a cocción. Dourado xa o temos, e se despois queremos outro dourado, volvemos a marcar outra vez, xa ali ou aquí dentro, pero xa o temos. Así que o interesante é que se faga por dentro. Vémonos, nada, un chisco de ollo, remato cas pataquiñas e estou con vos. Chao. Marcamos ben o galo nunha tixola con aceite de oliva virxe extra. Reservamos e rustrimos as verduras. Incorporamos as especias, o viño, o caldo, o concentrado de tomate e o galo. Metemos no forno 1 hora e media aproximadamente a uns 180 graus. Friximos lixeiramente as patacas en rodas d'1 centímetro e engadimos a tarteira media hora antes de que o galo este feito. Retiramos o galo e as patacas da tarteira, pasamos as verduras polo pasador de puré, emplatamos coas patacas e listo para comer. Temos a salsiña, pasadiña, ves? Polo pasador retirei as patacas, retirei a carne e agora isto, preparade o bolete de pan, Preparade, por favor, o bolete de pan. Porque isto é unha delicia. Vou botar tamén por enriba das patacas, Sí, que non falte. E agora, para darlle o último toque, collemos unhas aromáticas que sempre veñen ben. Mira comigo. Para isto, un pouco de ourego e unha ramiña de romeu. O romeu vou poñendo unhas folliñas do ourego que péganlle moi ben. E bueno, vémonos outro día, vale? E lembrade, sorride e sede felices, por favor. Chao. Aí vai. Fete.